Un dos asuntos aprobados esta mañá no Pleno foi a proposta do PSDG en defensa do acceso á vivenda a prezos máis baixos e accesibles a todos os cidadáns. O Grupo Socialista presentou unha serie de medidas que deberían ser instauradas tanto polo Concello de Pontevedra como pola Xunta de Galicia. A realidade é que un dos maiores problemas que ten Pontevedra e que ten todo o Estado é a burbulla do alquiler, non? Os precios enormes dos alquileres que se están producindo en Pontevedra. Por lo tanto, nos propoñemos unha serie de medidas, en principio instar a quen ten competencias, que é o Estado central, a que modifique a legislación e a Xunta a que asuma as súas competencias e execute obras de construción de vivendas de protección oficial en réximen de aluguer. A moción do partido de Tino Fernández exixía tamén ao goberno local a cesión de terreos a cooperativas en réximen de concorrencia competitiva, habilitar tamén unha partida orzamentaria para axudar ao pago de alugueres, regular as vivendas turísticas, poñer en marcha áreas de rehabilitación específica nos núcleos rurais e axilizar os trámites coa universidade para a construción dunha residencia de estudantes. Creemos que tamén eso serviría para baixar un pouco os alquileres e facilitar aos estudiantes un espacio digno para vivir. O Pleno contou coa presencia dos veciños de Sebe e Bora que acudían ao teatro principal co obxectivo de intervir no momento en que se debatía un informe sobre a A57. Sen embargo, o alcalde acolleuse estreitamente a normativa e denegou a palabra ao portavoz veciñal. Iso sí, a moción presentada por Marea na que se pedía o asesoramento técnico e a cobertura xurídica para as persoas afectadas polo trazado da autovía foi aprobado por unanimidade.